A Policía Local de Boiro atopase en cadro. A progresiva merma da plantilla que se foi dando nos últimos anos engádese agora o elevado número de axentes que se atopan de baixa, co que actualmente o servizo está cuberto tan só por un policía e 2 auxiliares. Traballan en quenda de mañá os días laborables, polo que o resto do tempo é a Garda Civil quen asume as súas responsabilidades. Hai unha persona en activo, vimos que durante todos os últimos anos a plantilla foi mermada pola nova legislación que houve, e porque houve anos que non se foron cubrindo as plazas que se iban xubilando, e neste momento está moi mermada, dado que a gran parte da plantilla está con a baixa médica, e neste momento, efectivamente, só temos unha persoa exercendo cuns auxiliares que xa estes próximos días finalizan contrato, non? A verdade é que está a transmitirlle aos veciños e veciñas de Boiro tranquilidade, porque está cuberto o servicio ca Garda Civil de Boiro. Dende aquí, darlle as gracias á Guardia Civil porque está realizando un bo traballo, e espero que pronto estes policías se recuperen e podan incorporarse o antes posible con todas as garantías, non? Malia que o servizo está cuberto, a situación do corpo dista de estar normalizada. Varios axentes manifestaron a súa intención de solicitar unha comisión de servizo para traballar noutros municipios. A este respecto, o alcalde aclarou que non existe ningunha petición formal, que debe ser realizada polos concellos que reclamen os servizos aos axentes. Para unha comisión de servicio ten que haber unha petición de algún concello. Aquí de momento non chegou ningún requerimento de ningún concello para a comisión de servicio, e nada, están os libre dereito, non? Como funcionarios, cando recibamos algún tipo de comisión de servicios, nos sentaremos, estudiarémolo e veremos se é factible ou non é factible.